Continuar agora con... Bueno, o acordeón xa falamos. Abondo. Abondo. Creo que para hoxe Eu vou tocar o acordeón. Se hai acordeón, todo sona bonito. Entón, eu vou tocar o acordeón e el vos vai a presentar outra familia de aerófonos. vou a intentar competir con bonito. Certo? Este instrumento que teño aquí, non sei se o coñecedes ou non, chamase ocarina, en orixe está feito de barro, é un instrumento de vento que precisa de os 10 dedos, porque ten 10 buratos que teño que tapar, e bueno, con este tamaño, soa así. Pero claro, xa viñeron os chinos a facelo de plástico. Hai que dicir que o enxeñeiro non era malo, Ollo, por 3 ou 4 veces menos de valor, temos un instrumento que podemos, tamén hai que recordalo, desinfectar, lavar, higienizar, moito máis práctico que estes outros instrumentos de madeira e de barro. Pero tamén temos o mesmo instrumento un pouco máis grande, por lo tanto un pouco máis grave, que quizá vos soe máis ao escutar o timbre. Porque esta é unha das máis empregadas. Pois agora se cruzan os chinos e os alemáns. Que faltan os gallegos tamén, E fan o que chaman ocarina dobre, na que meten en un instrumento a grave e a aguda. E consigo ter 2 octavas, unha grave e unha aguda, no mesmo instrumento. Isto é todo o contrario a que os galegos tiñamos desde aquí fai moitos anos. Que era a nanotecnoloxía. En este instrumento que tan só ten 5 buratos conseguimos a mesma octava que na ocarina que ten 10. O coñecido asubío e o non menos coñecido artesán que os deu a todo o mundo, Paparolo, aquí de Santiago, que hoxe proporciona tamén asubíos en diferentes tonalidades, en diferentes tamaños, e podemos conquerir con eles, pois, xa vos digo, as mesmas notas que facemos coas ocarinas universais, pero ca nosa ocarina particular. Imos tocar un tema que se chama Farándula, que está recollida no Canciones de Tornero Baligái e que popularizou Milladoiro, pero ímolo facer coa ocarina dobre, para xogar con esas octavas graves e agudas, para seguir con nosos desprexuizamentos e para simplemente aproveitar esa extensión do instrumento. Despois tocaremos unha xota, a xota de albite, con un dos instrumentos de percusión máis perigosos. A pandeireta. Xa sabedes por o que digo. Pero tamén este instrumento que parecía que non tiña ningún camiño por onde andar, un aro cunhas ferreñas e un parche, leva evolucionado nestes últimos 10 anos o que non evolucionou nos últimos 300. Eses aros de madeira siguen sendo de madeira, pero tamén son de PLA e de PET, feitos en impresoras 3D. Esas ferreñas xa non son solo de chapa troquelada, son de chapa doblada a man, recuperando tamén espazos que había máis amplos ou máis curtos, facendo que soen máis ou menos. E estos parches de madeira natural, como ben vedes dende aí, pois non son de pel natural, perdón, son plásticos, pero respetamos a morfoloxía do instrumento hasta tal punto que na súa cor e na súa textura parece exactamente un parche de ovella como as das clásicas pandeiretas. Ben, esta pandeireta, a pesar de ter 10 pares de ferreñas, soa moito menos que outras porque están dispostas de outra maneira para que non batan tanto. Este parche, digamos que é o facilitador do riscado, que é o recurso máis bonito da pandeireta cando facemos este redobre das ferreñas, porque non necesita ningún matemento. Este vinilo que está pegado por esta zona
é rugoso, entón xa non necesitamos facer como nas outras pandeiretas, dar cera, quitar cera, dar cera, quitar cera, para poder tocar. Conseguimos con isto dicir, vou acompañar con unha pandeireta, un acordeón e non o vou afogar, ni non vou avasallar. No, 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 e se non toca, gañe tamén abajo baile, non seas blacateiro. Entón, queremos dicir con isto que afortunadamente hoxe, entroncando co que falábamos antes, as nosas melodías e os nosos instrumentos teñen outras funcións e a elas nos debemos adaptar. Tamén construímos instrumentos que se adaptan a esas funcións, como unha pandeireta para tocar con un acordeón ou unhas ocarinas, asubíos, etc., para facer ese tipo de melodías. Remato de falar e vou empezar a tocar. Solo lembrade o que vos dixen antes, de que a pandeireta galega, que digamos a temos tan popularizada, ten unha singularidade mundial, ou polo menos eu non teño referencia que ocorra noutro sitio, que é a única pandeireta do mundo que se move a pandeireta en vez da man. Vale, o resto das pandeiretas, o instrumento está quieto, agarrado con unha man, e é a outra man a que percute na pandeireta, non? E aquí, non sei por qué, a non me preguntedes, pois históricamente se fixo ao revés, o cual é unha singularidade realmente espectacular, o sea, unha cosa que non ten moito xeito. Pero é desas cousas que pasan aquí e que, pese a todo, perviven ata hoxe. Íamos tocar a farándula.